Ben, pois vamos a falar un pouco da Obra Marítima. A Obra Marítima pois é un documento do que se leva falando, pois, digamos, 1500 anos, ao principio pouco, con algunhas citas manuscritas, en Viena, en Milán, eran son as máis coñecidas. E ao chegar ao ano 1488, a Obra Marítima foi un dos primeiros libros en ser impresos. A imprenta empezou a funcionar máis ou menos en 1450, e en 1488, pois a Obra Marítima foi dada a imprenta, publicouse, debeu de ser con bastante éxito, porque quedan bastantes libros desa primeira edición. E gracias a eso, pois sabemos que o que se escribiu, porque todos os demais documentos perderonse, incluso algúns outros posteriores a esta primeira edición tamén se perderon, se sabe deles, pero non funcionaron. Ben, pois gracias a esa edición de 1488 que fixo un tal Víctor que, bueno, non me acordo, era o veneciano, pois contamos coa Obra Marítima tal como chegou a él Víctor Pisanos. Chegou a él de unha imprenta, confiamos en que non retocara nada. Debe ser así porque hai moitas faltas de ortografía, moitas cousas evidentemente non habituales, helenismos que non eran normales no latín daquela época. Por lo tanto, este home debe coller, se foi un home serio, este poema que eu publico así como está, e que estudien despois. E gracias a eso, pois en día podemos saber como é, porque posteriormente viñeron grandes sabios que quixeron engañar a xente e dicir, isto que di aquí non me gusta, tacharon isto, puxeron outra cousa, entón levo o poema a outro sitio que me interesa a mí máis. E tuvemos problemas moi graves no coñecemento da Obra Marítima por esa razón. Sabemos que o autor era Rufius Festus Avienus, un poeta, pero tamén un procónsul romano. Este home foi procónsul na provincia de África, que hoxe ven sendo o país que chamamos Tunisia e algo máis. E logo a provincia de Acaya, que era todo o sur de Grecia, incluída, me parece que tamén chegaba a Atenas. Todo o sur de Grecia e un cacho máis. Ben, hai constancia destes datos en documentos de Justiniano, en estatuas dedicadas a él, unha en Atenas e outra en Tunisia, que justifican esas creencias, porque moita xente non sabía onde fora él, porque non o dice. El dixo en varios sitios que foi 2 veces procónsul. Ben, sabemos os anos, 1372, despois de Cristo, e outro no 356-57. O sea que, ao mesmo tempo, nos seus libros, que ten varios libros, sépase 4 libros e un poema grabado nunha estatua dedicada a deusa etrusca Norcia, non Mercia, sino Norcia, que está curiosamente nos museos vaticanos. A pesar de él era un pagano, pero non me aberto, non era cristiano, desde logo, pero tiña amigos cristianos, e non é perfectamente abarcable e asequible. Unha das persoas que cita a él, porque viviu ao mesmo tempo que él, foi San Xerome. San Xerome, o traductor da Biblia ao latín, cita a él tamén varias veces. Por lo tanto, este é un home que se relacionaba con toda clase de xente. De todos os xeitos, él tiña unha gran tensión ou propensión
cara a darle vida e recuperar a grandeza de Roma, que está prácticamente casi desaparecida. 11 anos despois de escribir este poema, A Hora Marítima, Roma prácticamente se desmaquizaba. Galicia foi o primeiro reino independente que hubo de Roma e despois vinieron outros. Pero Galicia foi o primeiro no ano 411. Ben, vamos a... Se dixera antes que comecei a estudiar cando tiña 54 anos. Acabei a carreira aí no 95, despois fixena doutoramento, como de moita xente. Como hai que dicir? Xa sei, pero o doutorado ou a tese de Eso é en doctorado... castellano porque, bueno, No, a veces moita xente me explica e non entendo. eu digo as dúas cousas e acabamos antes. Ben, pois fixen o doutoramento e logo levei bastante tempo facendo a tese de licenciatura, que é sobre as descobertas precolombinas do século XV, e despois metime xa con unha cousa que levaba casi 40 anos traballando, que é a Hora Marítima, que acabei pois en xullo do 2011. En xullo do 2011 de Fedina, en Ourense, diante do tribunal, e agora aquí hai un sobresaliente, parece ser que non hai acumulado, e agora dixeron. Aquí conta o nome. Hai un... Bueno, é un sobresaliente, entón digo o problema da publicación. A publicación da Hora Marítima, porque a Universidade atravesa un período económico bastante difícil para estas cousas. Si ben a tese de licenciatura a publicarlo na universidade, a distribuir a noves, nesta ocasión non había cartos para nada. Entón tuve que facer algo. Fixeme pola miña conta, estou vendendo en conferencias, en xuntanzas. Está aí un amigo meu que ademais é o responsable das ilustracións que figura nele. Tamén vive en Gondomar, Xoan enseñar. Entendeu? Íbamos a decir que estás forrando a non, vengo pouco a pouco para contar a miña aspiración é nada máis que chegar a recuperar a maior parte da inversión. Recuperar, nada máis. De momento é difícil. Pero, bueno, non hai demasiadas axudas, a universidade non se preocupa demasiado de facer propaganda ni nada. En clubs de lectores, en agrupacións culturais, en todo eso que se ten falta de falar, e xa a veces non sei xa que decir porque fastidia un pouco repetir o que xa dixera. Claro que non oímos nada aquí. Bueno, vamos digamos así. Hora Marítima é unha expresión latina que significa aproximadamente contorno do mar ou costas marinas, ou como dimos portugueses, con moito acerto, orla marina. Creo que é unha expresión realmente bonita. Nada máis que en Portugal a escoitei, está francamente ben. Ben, xa dixen que este procónsul escribiu alrededor do ano 400, pero coa súa afición, o interese de seguir dando ilustre ao pobre Imperio Romano, que estaba aquí que se desaparecer, no seu tempo, non só ele, sino outros moitos autores, tiñan por costume utilizar autores antigos
para falar das antigüedades de Roma ou anteriores a Roma, darle lustre e valor a unha chea de cousas. Entón, non deu máis recurso para facerse ver que coller autores gregos 1000 anos anteriores a él e sacar datos de aí. Tamén utilizou un cartaxinés, Milcón de Cartago, un navegante que saliu do mar Mediterráneo e percorreu as costas do norte de Europa. Escribiu algo que non chegou casi a nós, pero él, mentre estuvo de gobernador en Tunisia, que é onde está Cartago, tomou o que pudo dos anais que teñen os cartaxineses. E daí sacou moitos datos. Incluso reproduce ao pé da letra partes deses anais dos cartaxineses. Este home nacera en Etrusco, en Pauxilia, unha cidade etrusca, por lo tanto, tiña costumbres moi especiais, adoraba os deuses etruscos, e utilizou tamén moito as obras gregas. Prácticamente, case que todo o que escribiu ele está basado en temas gregos. Iso quer dicir que, mentre estuvo en Grecia, de propouso e documentouse bastante. E, desde logo, dominaba o grego bastante, porque as traduccións son ben feitas, son traduccións bastante libres, pero ben levadas. Os gregos son xente que, a través da historia, máis fixeron polo homo occidental. Desde logo, case que todo o que nos temos, os nosos conhecementos, as nosas sabiduría e todo eso, ven dos gregos. Moito máis que dos egipcios, e que queremos os egipcios importaron moito, pero os gregos moito máis porque evoluíron, estudiaron todo eso. O meu análise, desde logo, está baseado, aparte da bibliografía moderna que existe sobre todo este tema, en utilizar toda a bibliografía dos historiadores e xeógrafos gregos e latinos, que hoxe por hoxe teñen datos máis precisos, bastante máis precisos, incluso que os utilizamos nós, antes que temos mapas, en internet, temos satélites artificiais, hai moitos máis erros xeográficos hoxe que na idade daquela. Que nos ensina un mapa do ano 500 a.C. aproximadamente, para que vexades non furdura isto. Aquí está. Este mapa é alrededor do ano 500 a.C. Utilizando nada máis que as informacións dos navegantes, débese a Heródoto, pero foi plasmado no papel hai uns 150 anos por un xeógrafo francés, Vivian de Saint-Martin, que fixo moitas e fixáramos cantas cousas coñecían no 500 antes de Cristo, que, a pesar de prácticamente non navegaran para a maior parte, sí coñecían a volta a África, sí, porque fixeron os fenicios. Había tamén o que fixeron os cartaxineses polo Atlántico, sabían que os celtas ocupaban todo o occidente, aquí non chega o cabo de San Vicente, en realidad os celtas chegaban aquí. Tes aquí un punteiro. Sí, xa me estou explicando aquí o amigo. En realidade, según todos os libros, o mismo Heródoto escribiu isto, decía que chegaban hasta aquí. Os celtas ocupan o occidente do mundo coñecido. E os iberos realmente eran desde aquí hasta aquí. Todos eran iberos. Pinta que había celtas en
toda esta zona tamén. Posiblemente os tactésios eran ciertas. Hoxe en día, as inscripcións tactésias están interpretando a través de Celta. Parece ser que sabe ben. Mira, traballamos a pregunta e resposta. Pois é unha boa idea. Así fixo outro día a miña filla, pasaron moi ben. Fainos unha sinopse de que fala o... Aí, por aí, pero aquí, deste lado tamén. Mira para atrás, Alto aquí. de que fala ahora? Que fale Un argumento que decía Rosso que ahora Marítima describe unha viaxe desde un lugar que non di onde é, porque utiliza unha fala desconhecida, como ten 1000 anos de antigüidade, todo o que di, os lugares que cita, pois non eran coñecidos nin na época dele, nin na nosa época, nin en épocas intermedias. Entón, non se sabía onde era ese sitio. Que o que aconteceu? Aconteceu que, despois de 500 anos de discusións, empezaron a tratar de localizar os lugares e cada individuo levou a un sitio calquera. Vou vos explicar. Empezaron levándoa ao sur de Suecia, o comezo no sur de Suecia, que sería por alá. Outros ao sur de Escocia, os máis nesta zona da Bretaña. Hubo algúns por aquí, e hubo un que o levaba aquí. Ben, pero claro, agora a Marítima dá unhas distancias. Se hai X días de navegación dun sitio a outro, pois non se pode decir que daqui, por exemplo, neste caso, daqui a aquí pode haber tantos días de navegación como desde alá hasta aquí. O sea, que é unha viaxe en barco, realmente. En barco. Sempre fala en días de navegación, a non ser un lugar moi puntual, que desde aquí, de Lisboa hasta aquí, había 5 días a pé. É o único caso. Pero eso non ten nada que ver coa viaxe en barco. É un inciso que fala. Ben, claro, o que fixen eu, porque hai xa 40 anos empecé a ler sobre isto, e vi que non se correspondían os lugares, e aquí hai algo que falla, non pode haber, primeiro, tantas diferencias na localización dos sitios, nin que podan ser todos iguales. Collín e viaxei por todos os lugares. Paseaches todo, sí. Incluso cheguei a case ao Polo Norte, que o vedes no libro por detrás, por se acaso tamén era por ali. Son as illas Spitsbergen, que están moi cerca do Polo. Son de Noruega. Ben, e depois de todo eso, todas as illas británicas, toda Irlanda, como se chama toda esta zona de aquí, todo isto, estuve aquí, toda a provincia Cantábrica, toda Galicia, todo Portugal, e non se correspondían os lugares nin coas distancias que daban entre eles, nin coas distancias que daban hasta o único lugar coñecido que había. Na xeografía antigua, todo o mundo sabía o nome dese lugar, as columnas de Hércules, Gibraltar e Ceuta. Eso sabía todo o mundo. Entón, había distancias ata as columnas de Hércules. Por lo tanto, non se podía despistar tanto. Conclusión. Teño que ir buscar un lugar do poema onde me digan a distancia exacta de canto significa un día de navegación. Porque, claro, 2 días, 3 días, 4 días, pero... Mas naquela época, claro, non ten nada que ver con... Bueno, pois, hai un sitio no poema que o di claramente. Dende as columnas de Hércules ata Pirene, que era unha cidade, colonia de Marsella, que estaba aquí,
había 7 días e 7 noites de navegación para unha nave lixeira. Unha nave lixeira, que é unha nave máis rápida que unha nave normal. Ben, mido isto e dame 1.400 kilómetros, un pouco máis. Que en 7 días son 200 e pique kilómetros ao día. Entonces, pois, xa teño unha peza para saber onde están máis ou menos as outras. Pero hai outra posibilidade. A posibilidade atópase nun mito grego. Seguramente oístes falar alguna vez do fillo de Ariadna. Ariadna era unha filla do rei de Creta que recibía tributos de xente nova para sacrificalas ao Minotauro que tiña no labirinto de Creta. En unha ocasión chegou un fillo do rei de Atenas que se chamaba Teseo, moi guapo, ela namorouse deso. Entón, cando estaba no labirinto, Ariadna, no llave, ten un novelo de filo, ato aquí a entrada, vas, e cando teñas que sair, non tens que tirar para atrás. Pois basándome neso, se o poema contanos a viaxe así, hasta Marsella, pois podemos dar marcha atrás. Eu sei a velocidade e o que hai daqui a aquí 7 días, a 200 km diarios. Entón, doi a volta ao poema, entón como o seguinte, que o poema dime que hai 3 días desde aquí hasta un sitio que se chama Promontorio Ofiusa. 3 días, a esa velocidade, son 600 km. Exactamente ao cabo da boca. Ese é o Promontorio Ofiusa, que significa terra rica en serpentes, ou serpes. Ben, despois di que hai 2 días de aquí a un cabo que se dirixe ao norte, pronunciado que se dirixe ao norte. Que distancia 2 días son 400 kilómetros. Estamos en Galicia. Exactamente, Cabo Sineiro. Que ademais é o único que mira ao norte, en toda a costa. Mais, non vai máis, pero xa unha distancia bastante máis elevada e era imposible de cubrir. Cabo Sineiro. A continuación, di que hai unha especie de seno con illas e penínsulas entre... Non nomeadas, Silleiro, non. Non, que me chamábase Promontorio Ario. Promontorio Ario, que aquí pusieron aquí arriba. Claro. No, pero esta é unha visión dun grupo, pero hai outros moitos que pusieron onde debían, no? Pero esta é a visión antigua. O seguinte non di cantos días, pero di que hai un seno moi importante onde hai illas e penínsulas entre un cabo especialmente dirixido ao sur, un cabo prominente, moi alto, isto debe ser Fisterra, en 240 metros de altura, dirixese ao sur, e ademais esta é unha zona rica en estaño, chumbo. Sigue sendo a venta de estaño máis rica de Europa é esta, vai de Fisterra a Zamora. Por o interior. Todo, cubre toda esta zona e chega a Zamora. É a máis rica. Hai estaño tamén, algún estaño por aquí, e hai estaño en Cornualles. Pasa que en Cornualles é posterior, e o de Bretaña tamén é posterior, pero é menos rico. Este é unha rica, chegan a algúns sitios o 70% de riqueza de estaño. Pois me toquei con alguna cousa, pero logo comparei isto co que virara por estas zonas privilexiadas. Nesta zona
Bretaña, os lugares que señalan como dirixidos ao sur, que son altos, moi importantes, aparte de non ter casi ningún ar este año, oscilaban entre 2,70 metros de altura. E todos iban ao oeste ou ao noroeste. Aquí non se ve ben, pero isto van hacia cara lá, cara lá. O único que está, este tampouco está mal dibuixado porque tamén vai ao oeste. Non son moi respetables esas identificacións. E o poema é unha descripción simple ou é un canto a certas É unha pasaxes? descripción simple, pero con datos, distancias, como son, como non son, dirección dos ventos, é unha serie de cosas que é bastante fácil de, non tendo prejuicios, é bastante fácil de orientarse con O sea, isto. que é como unha carta marítima. É unha carta marítima, de feito... En verso. Unha carta En marítima. verso, en verso. Sí, bueno, porque daquela época escribía todo o mundo verso. Na antigüedade, o primeiro que se fixo non foi a prosa. Sí, sí, Ellos escribiu en verso e miles de anos despois en prosa. Bueno, eso nas linguas romances, no latín. No, anterior, en Sumerio, en Acadio, mesmo na Biblia, hai unhas grandes partes que están en verso. E logo foron, aparecen Sobre todo para memorizarlas, para estar... claro, digo, o verso literante que usaban os celtas permitía memorizar. De feito, os druidas tiñan que memorizar un mínimo de 200 poemas. Un mínimo. E claro, quanto máis poemas superan, máis capacidade tiñan que utilizar. Ben, máis cousas que iba a comentar agora. O problema estaba neste. Que se fala, o poema fala de un lugar onde viven os albións. É un lugar que se chama Illa Sagrada, que en grego sería Iarné de Sos, sería Illa Sagrada. Claro, como Irlanda se chamou Iarne, Ieré, Eire, Irelán, pero chamouse de 20.000 veces de maneira distinta que non ten nada que ver con eso. Pois a xente foi por este lado. Logo, como resulta que unha parte de Escocia parece ser que se chamou Albión, parece ser moi seguro, pois claro, todo o mundo verificou que había dos Albións. Ora, o nome de Albión realmente é posterior á época romana e sobre todo puxose de moda en 1793 cando apareceu a famosa frase da pérfida Albión. 1793, que xa pasou tempo. Ben, pois, entón resulta que deste posible promontorio extrimio había 2 soles, o sea, 2 días, pero navegando con sol ata un sitio onde había un lugar sagrado. Esta zona de por aquí, hai grandes fenómenos atmosféricos. Existe tamén unha diosa que debe ter miles de anos, que se chama a Muller Mariña, orientada ao Cantábrico, na que se xuntaban os barcos cando facían expedicións a norte. Unha rocha que ten así... A Muller Mariña está aí. É como unha rocha que ten cara de muller. Sí. E sobre esa... Ten posiblemente casi 3.000 anos. Será unha formación... Non. É feita... Está feita elevada ali, Sí. porque é distinta, as pedras é distinta das que hai ali. Así que construiu ali, mirou perfectamente, sacou fotografías, eu non fui capaz, porque subir ali, ponía os pelos de punta. Pero sí, que era unha formación natural. Sí, un tal Mascoi, que era de esta zona, que pasou toda a súa vida investigando toda esta zona, e foi, bueno,
Aparte de eso, na hora marítima, vamos a situar a Básico Baile no ano 580 a.C., máis ou menos, aparecen 11 lugares que se chaman sagrados. Vai chamarse algo ou no entorno tal, chamanse sagrados. Estás falando de Galicia solo No, ou de todo? en falo de todo. En xeral? En xeral, claro, que se non era un pouco xovinismo. Bueno, pero... Bueno, eu falo de todo. Hai 11 lugares sagrados na hora marítima. E há moitos outros, hasta hai unha illa sagrada no Océano Índico naquela época, hai unha illa consagrada a Aquiles, no Danubio, hai moitas cousas, pero hai 11, que demostra que o chamarse sagrado na época da Guerra Marítima era como chamarse perezador, máis ou menos. Entón, non se pode fiar eso para levar definitivamente a illa sagrada a esa posible rama. Que además, posiblemente o nome de Viere ou Eire en moitos en toda a época de Cristo. Pero vamos por eso. Entonces, ahí había esto, es decir, que es posible que esa illa sagrada sería esta zona onde está esta deusa, e ao lado hai unha illa, que aquí non se ve, é moi pequena. Esa illa, precisamente, chamábase, segundo o poema, Illa dos Albións. Illa dos Albións. Dicimos, tomamos que isto, pues, aquí hai un fallo, os avións teñen que estar al lado arriba. Pois, isto vamos a ir, porque este é un dato moi importante. Plinio, que viviu no ano nos primeiros séculos despois de Cristo, morreu precisamente contemplando a erupción do Vesubio en Nápoles. Por curiosidade, un dos homens máis sabios daquela época, pois foi unha especie de cargo imperial aquí, en Astúrica Augusta. Sabedes o que é Astúrica Augusta? Ou se chamase Astúa. Os datos que dá sobre Galicia Plinio son sensacionales. Sabe máis de Galicia que o que sabe o pouco Dora de hoxe en día. Viviu en aquela época. Pois este home dinos que no conventus lucensis, conventus era o, como se chama ahora, o partido judicial, que abranguía a provincia, esta parte de Galicia era desde a ría de Vigo hasta Río Navia. Todo eso era o conventus lucensis. Logo, de la ría de Vigo para baixo era o conventus bracanensis. E despois aquí estará o conventus asturicenses, de Astúrica Augusta. Ben, o norte do conventus lucensis estaba poboado por unha tribu que se chamaba Dos Albións. Non o inventou ben, estaba ali, coñecendo. Un pouco despois, Claudio Ptolomeo fala do mismo. Tudo, a mellor o podemos dizer que copiou do outro, porque depois, bueno, pero isto é para o libro ben claro. Hai 33 anos, no río Eo, fronteira hoxe de Asturias e Galicia, apareceu unha pedra, unha lápida, unha lauda sepulcral, escrita na ficha, porque é do século I, onde fala, hasta leese perfectamente. Dice, dosi... Ponte aí, non te sei o... Ah, sí, aquí. Hai máis de unha. Tranganillo. Sí, pero me parece que non está aquí. Está noutra cousa. Prefiro falar e logo cambio. Di Urbano que é a imaxe unha, que se fixou antes. Como? Que é a primeira imaxe que tes. Aquí primeira que está, pero no No outro arquivo. outro arquivo, sí. Bueno,
Esta imaxe que é moi bonita, estuvo exposta hai pouco na Galicia Pétrea, que é unha exposición que hubo en Santiago no La Ciudad de Cultura. exactamente, no Vallas. Realmente é unha pedra fenomenal, ten casi 2 metros de alto, ten 5 de ancho, unhas letras grandes e claras, acaban de limpiala porque antes era moi escura, ahora está a gusto, de cuarcita blanca, que fala de que aquí está enterrado Nícer, fillo de Cultosi, príncipe dos Albións, 75 anos, etc. Si había dúbidas, temos ahora unha demostración palpable que aí había os Albións, que non están precisamente nos de Inglaterra, que si había Albións, pues estarían aí. Segundo, este home, o autor, dinos que a esta zona, cambié de sitio, a esta zona, bueno, xa podemos coller o mapa definitivo que fixen. Bueno, tal como a conclusión que fixen é a de que os antiguos había sagrados, están aquí apareceu a lápida de Nícer Cultosi, e aquí estaba o promontorio Eustinio, as illas, o promontorio Avio, de Cabo Silleira, etc. Logo resulta que este home explícanos que a esta zona viñan os tactexos, os fenicios e os cartaxineses a comerciar. E hasta aquí hai restos fenicios e cartaxineses. De tactexos non, porque os que apreciaban os cartaxineses era casi igual ao fenicio e poden estar misturados, non? Do comenzo desde Asturias hasta Gran Bretaña non hai absolutamente nada de restos mediterráneos, a non ser dos gregos de Masilia ou Marsella que iban por terra lá, moi posterior. Por lo tanto, sabemos onde está. Pero hai outro caso moi curioso. O mesmo poema di que esta zona onde está o promontorio Suíza, Cabo da Roca, en Lisboa e todo eso, chamase a Fiusa, terra de serpentes. Pero antes, todo isto chamábase o Estrimia, igual que o cabo que está ali. Conclusión, si isto se chamaba anteriormente o Estrimia, buscar o Estrimia en Bretaña é un pouco difícil. Bueno, isto é unha explicación moi superficial, é bastante longa, todo o análise é bastante longo. Podedes intervir, que isto é interactivo. A ver, eu teño unha dúbida. E as casitérides? As casitérides é algo moi posterior. Son as illas do estaño. Sí. Casiterita, en nome do estaño posterior tamén, e según varios historiadores e xeógrafos posteriores a este tempo, as casitérides estaban por aquí, por esta zona. Outros leváronos a Bretaña e outros a Irlanda. Pero xa, sí, chegou. Vais para aquí. Podes vir para cá. Bueno, todo eso das casitérides é moi importante porque realmente demostra que o comercio do estaño existiu. Ora, unha das preguntas máis simpáticas é a seguinte: si o sitio onde había máis estaño de Europa na antigüedade estaba nos arredores do promontorio Estrimio ou Cabo Fisterra, e da Bretaña ou a Cornualles, menudo chono, non creo que fosen tan vistos, tan parvos como para gastar o diñeiro e o tempo que levaba días e días por zonas bastante dificultosas. Esta zona xa é difícil, pero a partir de aquí, toda esta zona é moi difícil. Non sendo esta parte de aquí das
¿cómo se llaman? Ambas. Las landas francesas, que es en la zona casi toda de area, muy navegable, por el resto es muy difícil, muy difícil. Ahí está, aquí tienen esta vía importante, que son casi 80 kilómetros, que é un bom refugio, pero o resto é moi difícil de navegar. Tanto é así que na época romana, cando tiña que fazer navegacións por estas zonas, utilizaban un río, o Garona, que é este, e outro que nacía por aquí, non me lembro o nome, que pasan máis cerca do que sale aquí. Pasan máis cerca do que o outro, iban por un río e logo pasaban ao outro e seguían por aí. E tardaban, pues, bastantes días. Eu lin que hai unha teoría de que as illas Casitelis poden ser as Stili, justo frente de Stili. Sí, ese é As un lindas en castelán, pero está justo ao oeste de Cornualles. A 40 kilómetros de Cornualles, sí. Sí, hai a teoría de que os fenicios puderon comerciar cos... Sí, pero onde están os fenicios? Non deixaron nada. Sí, poden que é a través dunha tribu de Bretaña, os Vénetos, a Bretaña francesa, que teñen unhas moi boas embarcacións, puderon comerciar con eles. Pero logo se dicía que, non sei en que época, non sei se... Claro, os problemas son as épocas. O comercio do estaño era por terra, polos ríos de Francia e todo o Mediterráneo. Eso xa non... Da época romana, ya. O sea, é o que acabo de decir ahora, este que acabo de ensinar por aquí, outro un pouco máis ao norte polo río Loire, e outro había dende Bretaña directamente a través de terra hasta Marsella. Estos son a época romana. Un era de, como se chama, de 30 días cambiando de monturas e de transporte, e outro de 40 días. Estou falando xa da época romana. Pero a realidade é que onde tiña máis económico na zona de aquí. Desde logo, aquí hai restos fenicios e cartagineses na zona de Tacadevares, de todo o norte de Galicia, onde aquí aparecen os avións e todo eso, apareceron miles de moedas fenicias, non dúas ou tres, miles. Restos, e hai nas Rías Baixas, hai tamén restos de comercio fenicio, últimamente nas excavacións apareceron máis. Non hai, ora, da terra e por aí, non hai nada da presencia fenicia. E máis, nas illas Sorlincas ou Sili, non hai están. Son allí o San Michael's Mount, o monte de San Miguel, digamos. Como os? San Michael's Mount, es o monte... San Michael Mount, sí. Está sobre Cornualles. Está na bahía de Pensams. Se chamaba Ictis, Sí. un punto de intercambio de estaño. Sí, ali sí. Na época romana, en Ictis, que non se sabe exactamente si era esa, non se sabe exactamente, porque a distancia que dá de varios días de distancia de Britania non dá esa, porque aí a illa de San Michael, pois que cando vais a marea non é illa, podes pasar a pé, é en coche, eu pasei en coche. Non é unha illa chamativa, moi bonita, é casi igual á famosa illa de San Michel que hai en Francia, son iguales, da mesma orden, ademais, unha orden benedictina, me parece. Bueno, pues nese lugar creese que era onde se intercambiaban. Os indígenas batían o estaño en forma de astraga. Astraga é un oso do pé, que parece que ten a forma parecida a H. Pues batían ese oso e ali intercambiaban, e en barcos de coiro cruzaban o que é de Francia, e desde ali, en 30 e tantos días, chegaban a... Pero
non ten nada que ver porque ao lado de San Michael existe cobre, vigoroso. Existe estaño, vaya se existe estaño. Si vistes alguna vez a serie aquela famosa de Poltar era un ricachón de Cornualles que tiña minas de estaño e sigue existindo as minas de estaño ali, cunhas casas enormes cheas de maquinaria que perforan hasta debaixo do mar e lá sacan está incluso na actualidade. Bueno, todo iso é unha realidade, pero non ten nada que ver co outro problema. Ali non hai restos felicios ni de nada. E desde logo nas illas de Sotlingas ou Sili non hai estaño, ningún. Estiveron varios investigadores aí nos campos. Mas unha illa e agora son varias illas. Como? Que na antigüidade eran unha illa son, agora son varias illas. Bueno, falábase da illa Silinga, a isla Silinga, que non sabemos se se refería á principal das illas ou que só había unha illa, pois algún historiador romano comenta esa illa Silinga, pero eu penso que non pudo destruirse de tan rápido. Para eso 120, non hai unha, podía convertirse en dúas ou tres, pero 120, e de logo en ninguna aí está. O que si hai ali unhas playas fenomenais e as parellas británicas van ali a pasar a lúa de mes. Mira, respecto a Galicia, só aparecen eses especie de nomes que puxeches aí, non hai máis topónimos ni nada. Non, os topónimos que hai son estes, todos estes, pero... Punta de Venus. Ah, Promontorio Venus que é Monteferro. Que é Monteferro, Sí, porque está xunto, está a escasa distancia do Siñeiro, era un monte que tiña unhas dúas sillas pequenas na punta. Eso por lo que sabedes todos, que as estelas que están na punta de Monteferro son pequenas e, como diz o poema, inhabitables por su pequeñez. Por favor, Sí. onte me pareceu entender antes que falaba das alturas, cando falaba dos cabos de a Bretaña e de Cornualles, que falaba das alturas, non? Sí. E que decía? Que di a Hora Marítima respecto ás altitudes? Di, cando fala do promontorio Estrimio que está en cuestión aquí, dicía que era un promontorio elevado, dirixido ao sur. Na Bretaña só hai un dirixido ao sur, que están aquí, xa non ten. Vaya. Que a península Quiberón, que está bastante longe do sitio que debía de estar, aquí está. Esa península Quiberón é a única en Bretaña que se dixo sur, pero ten toda chá, areosa, e ten 20 metros de altura no punto máis alto. Non pode decirse que é un lugar prominente. Ben, Fisterra é o único que se dixo sur de toda a costa atlántica, ten 242 metros, dirixes ao sur 6 kilómetros. Pero a Hora Marítima que di das altitudes? Prominente, pero quero dicir que os outros de prominentes nada. Sí. No, é que realmente unha cousa que é moi distintiva entre Galicia e Bretaña e Cornualles é precisamente a altura do litoral. Sí. Na Bretaña o monte máis alto son 380 metros no centro da península, os montes Sarré. Exactamente. E en Cornualles 430 metros o páramo de Bodningburg. Pero na costa as altitudes son... Ten algún de 90 en Cornualles. Bueno, no Lansén e por aí, pero son é unha costa bastante baixa en comparación coas alturas que hai en Galicia. Sí. En Galicia temos, ao norte de todo,
Mira, aquí está precisamente o que falábamos antes. A península de Quiberón, que é bastante longa, ten 6 ou 7 kilómetros, pero o sitio máis alto ten 20 metros, e outros están casi a ras do mar. Sí. E todos estes outros que han por aquí, todos diríxense ao oeste, este non o cita ninguén porque está dentro dun golfo, e todos estes están dirixidos ao oeste. Todos os que se sitúan, todos dirixen ao oeste. Pero vamos, podía ser, a pesar de todo, podía ser que, pero as distancias non conforman nada. A distancias que digo para chegar a Irlanda son o doble, o triple ou o cuádruple do que tenían que ser. Mais preguntas por aí? Ou por aquí tamén, A ver, Toni. No, yo decía, yo simplemente, sabes que soy un aficionado, yo decía, si todas las referencias que existen hacia los tartesios, habiendo una tesis, ¿no?, que dice que si real no hay diferenciación, si realmente son fenicios. Tartesios. Sí, hay ahora con el descubrimiento de ese tesoro de Coria del Río y todo. No puede ser que toda esa referencia a los tartesios no sea, la tribu, sea algo que haya que ver más con los fenicios, que no sean los tartesios, ¿no? Que no sean... Digo yo, bueno, es que es una novedad en cuanto a que ahora dicen que si no hay tal, es una tesis. De que si no hay diferenciación, sino que es por la comparación de los tesoros, Sí, igual. que dicen que sí, que tiene mucho que ver, que más bien que parecen fenicios. De feito, o que está dicindo agora é que os tartesios son unha eclosión das culturas indígenas ao aculturamento que puxeron os fenicios, ou que chaman orientalizando. Ben, esa é unha posibilidade, non se sabe moito. O que si é certo que os tartesios no abano este do sur, pois si, deixaron moitos restos da súa cultura, sigue por aquí e chega hasta aquí. Aquí, de feito, é o que dicían que era o termo dos tartesios, que se di a propio área marítima. Aquí. Todas estas zonas non estaban habitadas por tartesios, pero dependían un xeito outro dos tartesios. Aquí vivían iberos, desde aquí vivían iberos, hasta aí, pero misturados con tartesios y micenos, como se chama, fenicios, que estaban todos por aquí, alguna colonia masariota aquí, de Marsella, e por aquí todos fenicios. Toda esta zona era de fenicios. Por lo tanto, pero estaban baixo a jurisdicción tartesa. Ora ben, os que saben dos tartesios non son muitos os achados que hai. Hai eses que citas ti, pero nesta zona. Cerca de Coria del Río. Exactamente, que onde hai máis pouco, hai máis, logo en Sevilla, como se chama un resto de un templo que hai en Sevilla, Esparo, hai un templo que ten 1200 anos antes de Cristo, que tamén ten restos misturados, fenicios e tartesios. Pero no océano de tartesios ou comerciaban con cousas fenicias ou non aparece nada dentro. Temos a única testemunha de Avieno de que comerciaban hasta aquí. E os outros, sí, sabemos que comerciaban aquí porque comerciaban con isto e chegan de moedas e de púrpura toda esta zona. Por lo tanto, temos que ver eso. Pero máis alá non hai nada fenicio. Non hai nada fenicio. Ni siquiera na época romana, que os fenicios seguiron comerciando na época romana. Na época romana, quienes comerciaban por esta zona eran os gregos de Marsella, ¿no? Toda esta zona. Que parece unha cidade pequena, muchísima importancia. Lo que cita aquí a Vino como tal, ¿no?
A cita aquí, non, Sí, sí, na sí, sí, hora sí. marítima, me está Sabe perfectamente a bien o que está falando. A tristeza que temos é que o poema está incompleto. Ao chegar ao 713 acaba. O verso 713, e ademais non acaba inteiro, Si quieres cambiar los nombres antiguos por los de ahora, acaba aí. Non hai máis. Eso quería decir que o tío iba a cambiarlos, iba a decir os nombres que había antiguos por los do seu tempo. E así hubiéramos aforrado unhas discusións de medo, porque estou seguro que él sabía perfectamente cales eran os sitios. Pode que se engañaran algún, eso é inevitable. Tamén se engañou Ptolomeo, nesta zona de por aquí, barallou todos os nomes. Toda esta zona de por aquí ten todos os nomes barallados, pero pode pasar a calquera. Falando de nomes antigos, o Fius é máis contemporáneo que o String, dixetes. Según o poema, sí. Sí, pero non sabemos, non temos ni idea de cando se produce esa sustitución. Hai un lío aí filolóxico de venda, porque sabemos que as palabras que rematan en usa non eran ni siquiera gregas, eran anteriores aos gregos, posiblemente de 2000 antes de Cristo. Pero se non coincidiría entón con que o Strinio é máis, con que o Fius é máis contemporáneo con o Strinio. Sí, porque os estribos foron incluso antes, non? Sí. Pero esa parte da península logo pasou a chamarse, esta zona de aquí, O Fius. tachouse a chamar a Fiusa, pois, 1000 e pico antes de Cristo, ou algo así. Pero o resto, chegouse chamando os Estriñas, o Cabo Estrinio, sí, porque non foi ocupado polo mesmo pobo que ocupou esta zona. Un pobo que utilizaba, que era rico en serpes. Bueno, entón, a invasión dos aefes que poñemos sempre na historia de Galicia, non hai tal invasión, porque a invasión dos aefes foi máis abaixo. Ou non? Pudo ser ao mesmo tempo, sí. Pudo ser. Na Fiusa pudo ser nese momento ou posterior a dos aefes, pero en toda esta banda, non todos foi ao mesmo tempo, non todos os lugares pola memoria filolóxica que temos, a ver se sabe. Dalle unha sola vez, se non a produce. Sí. Esta é a zona, o Mediterráneo, con nomes en usa. Fixade se hai. Todo isto son nomes en usa no Mediterráneo. Isto só ponen unha interrogación caseteiros, porque naquela época ainda non se denominaban caseteiros. Si non vou falar tanto. Incluso, fixadevos, isto chamábase Fiusa, pois esta illa que hai aquí tamén, Ibiza. Isto chamábase tamén Fiusa, que é rica en serpentes, ou serpes. O mellor é unha casualidade, pero fixades, dende aquí ata aquí está todo este territorio cheo de dibuxos de serpentes e de como se chama? Dibuxos en forma de serpente, pero outros son serpentes incluso traballadas. Por lo tanto, ten bastante razón de ser de que eso se chamara Fius. Non que tuveran todos serpentes na casa, pero os dibuxos sí que os tienen. O sea que, teóricamente, os aefes, que son... Saefe en grego significa tamén o portador de serpente. Exactamente. Eso é unha superposición, pensamos, aos Estriños. E non temos idea do proceso temporal que iso será. Non sei ao mesmo tempo que o Fiusa ou máis tarde.
En todo caso sería no bronce, Sería no período bronce, o mellor antes. antes. Pero claro, o bronce é moi longo. Claro. Todo sección. Cualquier período do bronce. E logo de Tartesos falase que prácticamente todo o bronce é que casi non chega ao ferro. O ferro. No 550 desaparece Tartesos. E logo hai outra cousa tamén interesante que ao norte de Galicia existía un pouco, según a hora marítima tamén, que se chamaba Dracos. Dracos, gregos, el dragón. El dragón, en griego, tamén é serpente. Bien, entonces oficio pode venir de aí? Ao revés, eso ven de oficio. Mira, o que pos nos libro de que polo medio dos barcos pois que andaban monstruos e non atacaban os barcos? Habitualmente, os monstruos eran os rapaces. A que te refieres? Vamos a ver. Ainda hoxe en día, desde Cádiz para hacia o oeste, está cheo de baleas de 6 e 12 metros de longo. E naquela época había tamén. E máis, como se chama este escritor que morreu aí un ano? Ao 90 e tantos anos, creo que era catalán. Ahora non sabe, pero é un escritor excepcional que era catalán de adopción porque ele nacera en Tánger. E contaba nese libro último que publicou, que dá gusto lelo, que cando era neno, pois o xo lle tiñan a ir a unha factoría de baleas que había ali en Tánger, onde cortaban as baleas e todas esas cousas. Pero os monstruos a que te refieres era... Prácticamente baleas ou cachalotes ou algo así. E máis, os textos gregos que teño eu chámanlle o mismo que as baleas. O grego, que monstro, ou que sea. Pode ser, pero tamén pode ser unha invención mítica, porque... Eso foi na Edade Media. Os antigos gregos tiñan máis por un mandado. os gregos tiñan as gorgonas que afogaban os mariñeiros e tiñan, bueno, pues todo eso, e non só tiñan os gregos, ainda hai lendas alá na Costa da Morte que te chaman as manusiñas. Sí, señor. Non son as gorgonas, pero é a mesma figura. Son as sereas. Bueno, Os mariños, o apellido mariño desde... No, pero eso é outra cosa. Non ten nada que ver coa serea. Sí, É unha especie de monstro mariño que na imaginación, esas grandes olas e esas formacións rocosas, pois, claro, antes non se sabía, entón creían que había realmente ali monstruos que atacaban os barcos. Entón, que de alguna maneira, como aquí nos montes, había que aplacalos de alguna maneira, non? Pode ser. O sea, que a mitoloxía funcionou. Pero o curioso é que este home que recolle eso chamaría con nome habitual, monstro, e calquera cosa, e utiliza o grego de onde sacou eso, ven o mismo nome que lle dan os anfibios. Sí, pode ser. Eu non sei ao que lle chamaba a mí os monstros, pero que tamén podía ser Todos os autores daquela época a esos monstros que había en Cádiz, dan o nome que lle dan as baleas, por tanto, non son ningún misterio. O único que pasa é que, por exemplo, algunos interpretaron que eso significaba que os navegantes foron ao mar dos sargazos, que xa é máis complicado, pensar. Todo o que se comenta pasa exactamente xa neste tramo. Neste tramo aparece todo o que contábamos Cartaxenes. Todo. O repítese tamén por aquí, no fondo Sado, na fondo do Texo, e nas vías baixas tamén no fondo da Ría Lesbena se dan cousas desas, e nas vías altas tamén hai partes que pasan eso. E ata, por exemplo, na Ría Santanderina, na Cantabria, hai zonas tamén así. En las landas, hai fía de duda.
Mire, perdón, unha pregunta. O Escriña, de onde ven? Iso xa é máis difícil de saber. É un topónimo antiquísimo que non temos coñecemento. De feito, a fala chega a derivou porque en realidad era Estimia, non? Como? Non derivou, me parece que se fai realmente a Estimia, non sin a O. No, bueno, ese é unha das bromas de moitos estudiosos que collen un texto que se o Estrimia publican dicindo Estrimia para levar a outro sentido. Sí. Eso ven a conto unha historia máis longa, é que na Bretaña, na época de César, había un pobo, na época de César é posterior, había un pobo que se chamaba Osismio, aquí, que estaba aquí, no que se chama aquí Finisterre, entón de aí ao Estrimio, pois a inventar que iso era o Estrimio, pois non houve ningún paso para os filólogos, que se escriberan eso, que claro, non tiñen ni pelo ni cabeza, hasta os bretóns e os británicos din que iso non se sostén. Bueno, era unha traducción como os Estrimios, Sí, estou dicindo que leo veces que non sei se foi primeiro ou se o caparon despois. Nos textos para estudiar é editado tal como está escrito. Eu editei o texto tal como está escrito nun dos exemplares que quedan da Oda Marítima editado en 1488 que me facilitou a librería Angélica de Roma. Está editado exactamente como está ali, coas faltas de ortografía e tal. E logo pon unha chamada de calquer outra cosa que podía ser que hubiera un erro, pero o original ten que ser intocado. Poner Estrimio onde non di... Xa, esa é unha cousa de levar a onde non se que. Sempre falou do seu Estrimio, sí, pero teño aquí, quero dicir, eu estou pasando como curiosidade, que aquí traduccións, que collín así, son aficionado, son sabe que son aficionado. Pero que dicir que eu leo Estrimio, entonces, tengo que dicir que de onde ven, por que tal, que foi primeiro. Hai moita xente fixo esas e outras cousas. Mira, aquí neste mapa hai unha das barbaridades que se cometeron. No verso 151 di que hai un momento da viaxe que para chegar ao Mar Sargo é o que empeza aquí e chega á illa de Sardeña. Ese é o Mar Sargo. Para chegar ao Mar Sargo, desde onde estaba o barco, hai unha viaxe de 7 días. 7 días, desde aquí, 7 días xusta ou cae hasta aquí. É unha casualidade, non? Entón, para casar toda esta montaxe que hai aquí, inventaron que a nave estaba aquí. En lugar de onde había 7 días de retorno, cambiaron eso. Cando dis cambiaron, fixeron, foi un grupo de investigadores. E logo outros seguiron sin protestar nin dicir nada. Ben, entón, onde dicía que había 7 días de viaxe de retorno, o sea, se foron a un sitio e volven para chegar aquí, había 7 días. Ben, pois puxeron que había 7 días de camiño a pé. Parecidísimo, parecidísimo. E claro, entón inventaron unha viaxe de aquí a aquí ao Mar Sargo, que isto tamén é un Mar Sargo, claro. Eso é modificar os textos a fundir a investigación totalmente. Eu quería a ver se podemos saber onde está a muller mariñeira esta de pedra e que sitio... Non é mariñeira, de momento é mariña, non? Bueno, mariña. Está na estaca de Valles. En estaca de Valles, pero así máis localizado... Sí, na estaca de Valles, se tes o libro na mano,
Na última foto, Ten unhas fotos aquí. na última Hai unha foto aí. Vale, vale. na última foto do libro, que tamén a teño por aquí, que tenía que sair deste arquivo en meterme no cerro. Mírase o Porto de Bares, mírase o Porto de Bares, e detrás do Porto de Bares hai unha esquina, un cabo, pois está no alto dese cabo que para chegar ali é bastante difícil. Eu sei que non fui capaz de subir. Pero o Ramón Pascoy pois aforrou por soldo, porque estuvo moitas veces, e sacou fotografías que están aquí publicadas dúas delas. Digo vostede que, bueno, que ten 3.000 anos Pode ser, bueno, 2005. e que é feita a propósito e posta ali a propósito. Sí, sí. E os, digo, o sea, os arqueólogos non a teñen catalogada como tal ou... Hai quen sí, hai quen non, sempre hai xente que se te interesa pode decir o que lle dá gana, pero a maior parte dos arqueólogos si están de acordo, Sí. porque a pedra é distinta, de distinta clase que as pedras onde está enchufada. E teñen outras cuñas, as cuñas que as sosteñen no sitio son distintas tamén. E logo ten ali tres símbolos que aparentemente poderían ser tres omegas gregas, pero hai dúbidas. E logo, sobre todo, ninguén se cree que os gregos chegaran alá, o cal non ten nada que ver, porque se chegaron, de que fora de paso, pois puderon estar ali. Mire, perdón, que relación tiña toda esta ruta fenicia como que sempre se ten falado do comercio do bronce atlántico para o norte, é dicir, esa rede comercial por ese mar que era tan intransitable? Entón, existía, non existía, estaba relacionada con era unha... O mellor no tempo de 580, o mellor non existía, pero existía despois. Despois ou antes? Porque... Despois. No ano 325, un home de Marsella, chamábase Piteas, que era comerciante, hasta ten un monumento en Marsella, me parece que no centro de comercio, na bolsa de Marsella, un monumento dedicado a él. E no ano 325 a.C., este home explorou casi de todo o occidente europeo, falou de todos estes lugares, estuvo na Bretaña, pateou o Reino Unido a pé hasta Escocia, e logo pasou a famosa Última Thule. Ele foi o home que trouxe o nome da Última Thule, que os datos que manexou debe estar no centro de Noruega, non en Islandia, como se debe estar no centro de Noruega. Eso existiu, pero debe de ser bastante restringido. Pero o bronce era antes do 300, era o primeiro... O bronce, sí, moito antes. O bronce debe ser no 1500 ou no 2000, non nos conta exactamente. Pero o bronce foi un produto extraordinario, a idade dos príncipes, que chaman moitos historiadores, porque foi o que serviu para tirarlle o auténtico valor ao minerais. Antes de existir o bronce, o estaño non se facía gran cousa, e co cobre tampouco. O cobre tronzado na espada de cobre, facías así, e acabábase a espada. Ata que apareceu o bronce, que fixo co cobre e o estaño, fixo unha aleación resistente. Incluso antes de utilizar o estaño, utilizábase outra cousa moi curiosa, que era como se chama, este veneno, un veneno arsénico para misturar. Pero en todo caso, perdón, o bronce foi no segundo milenio antes de Cristo, non? Como mínimo, o segundo milenio. Pero non había aí unha rede comercial... Tuvo que verla, pero non aparece registrada en moitos sitios, pero tuvo que verla, evidentemente. Non, o dicía por se o comercio do estaño dos fenicios lazou con éxito debemos de enlazar, pero temos poucos datos por unha razón moi sincera.
o comercio do bronce recaeu casi que todo nos etruscos. Todos os etruscos tiñan fontes de estaño mellor de alguna zona de Francia, comerciaban cos tartesios ou cos fenicios. Incluso existe do río 800 antes de Cristo o río que pasa por aquí, o río Guadiana, que leva ainda o mismo nome, chamábase Ana. Daquela chamábase Ana, hoxe chamábase Guadiana, que ven de Guadi en árabe, que significa río Ana. Que eso ten algo que ver, ao parecer, filolóxicamente, con Estalla. En outros idiomas aparece como Anaco, país de Anaco, es el país do Estalla. Esto falan os asirios, documentos asirios falan de Anaco. Por tanto, que está bastante e a ilha de Anatolia, non? Non había ali xacimentos. Podía ser, pero desde logo os que máis utilizaban era o daqui, né? Fíxate que unha gran parte dos servicios empezaron saindo de Tiro, Sidón, Sarepta e Aruaz, as cidades costeiras, e iso está na costa do Líbano. Fixade o que tiñan que andar. Logo foron echando como se chaman, factorías, os caminos, precisamente eran factorías pequenas, con un grupo pequeno de xente, que logo letraban cos indígenas que se iban achegando e convertíanse en cidadáns de esas cousas. En Portugal, que creemos todos que estaba moi lonxe, en épocas xa bastante preteitas, os fenicios chegaron á Península Ibérica, chegaron á Península Ibérica pois con sobre o ano 1000 antes de Cristo ou así. Non te me vayas. Vale, ahora escapan todos estos. Aquí está. Non domino isto. Fixados este mapa onde podedes ver os lugares principales, bueno, Está en plan de diapositiva, me pasa. os lugares principales do Estado. Mirabades a beta que hai no Cisterra, que era bastante grande. Este está feito por un arqueólogo inglés. A ver se paramos con isto. Aí vai. No, Ahora vai, ahora con a miña. a ver, camiño aquí. Onde lento. Vamos a ver. Este é o mapa do occidente de África e da Península Ibérica. Bueno, mitad de aí. Estas son as colonias fenicias desta zona. Todas estas que chegaron ao Cabo Moncador e chegaron incluso a Guinea. Pero xa estou falando xa do século VII antes de Cristo, isto non sei de época romana. Ben, fixade con isto. Os fenicios, a colonia máis importante que tiñan era Gadir, Cádiz, este río Guadiana, antes Ana, e aquí tiñan unha colonia importante, Abu, que todo o mundo quería que non tiñan colonias en Portugal, bueno, aquí tiñan unha que non se sabe o nome, pero era Santa Olalla, que estaba cerca de Coimbra, a poucos kilómetros de Coimbra. E aquí había tamén restos fenicios e abundantes. E logo, na costa galega, pois hai, desde a Guardia e veitas do Miño, pois hai feixe de colonias non tiñan. Si, hai un sitio importante que é na Cabo, debaixo do Museo do Mar, hai un templo cartaxenés. E a pouco máis botan abaixo construir un
cando fixeron un seu mar, estiveron aquí que querían que non vaya para nada, un veciño chapolles antes de que caía, era un tempo. E ahora que fixeron? Puseron un cerco? Sí, está ali, está ben marcado. Dúas cousas que a mí me cargan moito, a outra explicación. Entonces, a viaxe que situamos, as viaxes que situamos no bronce, probablemente chamamos o bronce medio, Sí. Bronce final, 1300, 1500, por aí, hacia o norte, desde o promontorio Ostrinio, desde o Estringue, son factibles? Esa é unha pregunta. E a outra, que explicación das en función desta influencia do comercio mediterráneo aos almacéns que aparecen de os machados tipo Barcelos, que parece ser que é evidente que son almacéns que son para comerciar en cantidades o de Samieira ou tantos outros que aparecen esa acumulación de bronce. A acumulación pode tener a explicación de que eran para exportar, para comerciar, e por alguma razón non puderon ser comerciados porque pasou algo, non? Pero evidentemente existía ese comercio en gran medida. Si a hora marítima recolle datos bastante fidedinos porque se pode ver que viñan a comerciar aquí e que viñan. Non quero que aumentara, sobre todo porque parecen restos da súa presencia. Logo, preguntabas tamén de... O das viaxes. As viaxes están demostradas que existiron, o que non sabemos a frecuencia. A frecuencia pudo ser inferior a que nos queremos, pero de todos xeitos debe ser importante porque había un beneficio enorme. No ano 370 antes de Cristo, o estaño, mineral que hoxe non ten importancia ninguna, non sei, para os cañóns da guerra, que non sei que beneficios teñen, que se enfrían antes utilizando o estaño valía 4 veces o que valía a plata. Suponiendo que hubieran 10 kilos de plata, esos 10 kilos de plata valían 4 veces menos que 10 kilos de estaño. Eso demuestra que había un beneficio bastante importante para os que se arriescasen a eso. Bueno, e a outra pregunta. Entón, os almacéns de machados de tipo Barcelos non serían producidos aquí, porque aquí non teríamos o segundo elemento do bronce. Sí, tiñamos. Sí. Non exacto no mesmo sitio, pero tiñamos. O sea, eses machados de bronce serían fabricados aquí ou serían almacéns de comerciantes mediterráneos? Algún podía ser, pero a realidade demostraba, sobre todo a Beatriz Comendador, que fixo unha tesis aí 5 ou 6 anos sobre a cosa, demostrou que ainda que queríamos que tiñamos pouco cobre, o cobre de Galicia está cara ao interior, pero debeu de haber ser suficiente para as atencións que eran necesarias aquí. En efecto, al resto de cousas, de obxetos, que realmente son daqui, non son de fora. De fora tamén hai, claro. As espadas de lingua de carta, por exemplo, onde máis abundaban eran en Francia e en Inglaterra, pero en Galicia tamén as había, e había tamén na zona de Lisboa, e tiña tamén misturas parecidas. E os ciudadanos, sobre todo, estas espadas e outros obxectos tiñen oscilacións bastante grandes nos continuos. Por exemplo, algúns obxectos
chegaron a ter un 15% de chumbo, pero outros obxectos similares tiñan 3 ou 4% de chumbo na nube. Depende das ocasións. Ora, chumbo, en Galicia non había demasiado, había, pero aquí partimos unha especie de diglosos, porque os latinos e os gregos daban un nome ao chumbo moi curioso. O están chamanlle plumbum album, o sea, chumbo blanco. E o chumbo chamabanlle plumbum nipum, o sea, chumbo negro. Entón pode haber erros na transmisión, porque varios visitantes gregos estiveron aquí no século I antes de Cristo e dixeron que había tanto un chumbo como o outro. Seguramente sacaron datos reais. E logo, pois, aí existe tamén este comercio interior que había en Galicia, que cabemos. O Bermalle, por exemplo, no 23 decía que non, que todas as cousas que non teníamos aquí viñan de taxis, dos cartesios. Bueno, unha solución imaginaria, porque non era tanto que hacía falta para facer os xetos pequenos, na realidade é que había. Bueno, se vos parece, xa son as 10:30 pasadas. Señor, ya nos estamos chupados de frío porque non dá para máis o... Non teño frío, pero bueno. Estás emocionado. Non me confía, non, porque este día estuve moito traballo e costa de hasta falar. Bueno, pois foi un placer terte aquí, que nos Gracias a vos. deses tanta información erudita. Nada, un aplauso.